usted me autoriza, señor presidente. No puedo hablar sin que usted... Bos días. Vamos dar comezo a esta reunión da Comisión non permanente de estudo para a elaboración dunha nova lei do solo. Damos a benvida ao noso invitado ao primeiro comparecente, a don Antonio Moroño Cal. E, en primeiro lugar, vamos a ver a relación de asistentes, señora secretaria. Grazas, señor presidente. Bos días. Antón Sánchez García, José Antonio Sánchez Bugallo, Román Rodríguez González, Ana Belén Pontón Mondelo, Juan Manuel Fajardo Recouso, María Teresa Paz Franco está, Patricia Vilán Lorenzo está, o presidente está e quórum, señor presidente. Gracias, señora secretaria. Pasamos ao primeiro punto do orde do día, que é as comparecencias e, dentro dela, como decía, a de don Antonio Moroño Cal, representación do decano, ele é o decano do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, e, polo tanto, representación deste colectivo. Damos a benvida, como dixen antes, e don Antonio, ten vostede, normalmente, o que ven facendo esta comisión é dar un turno en torno a 20 minutos ao comparecente, e despois vai a ter un turno de preguntas e aclaracións que van a facer os portavoces dos grupos parlamentarios, e logo vai ter vostede un novo turno en torno a 10-15 minutos para facer as aclaracións que estima oportunas. Moitas gracias pola súa presencia e ten cando estima oportuna a palabra. Ben, moitas grazas, presidente. Agradecer tamén no nome do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia a oportunidade e a consideración de solicitar a opinión do colectivo de arquitectos nun tema como do presente borrador de lei do solo. O colectivo de arquitectos de Galicia é unha representación dos técnicos ou da parte técnica que ten tido e ten deseo máis en relación como pais xestores en parte e tamén como os que teñen que desenvolver a súa actividade dentro do marco da ordenación urbanística. Nese senso teñen tamén participado desde as institucións de Galiza na evolución da legislación urbanística desde o principio. E ahora mesmo é un colectivo con sonte tamén coa realidade da sociedade suficientemente diverso e diverso no seu traballo como para que sexa ata certo punto complicado ter aquí unha voz que represente a todo ese colectivo. Ao mesmo tempo, esperando tamén, agardando polas súas preguntas, o Colexio de Arquitectos tense que ofrecer sempre para colaborar en traballos como o desta comisión, pero tamén entende que este é un primeiro paso para un proceso que ten que, por forza, levar alén do que poden ser conclusións desta comisión un tempo no que a asesoría técnica en ese sentido coñecemos tamén que esta comisión está recibindo a técnicos especialistas nesta materia que se vai estender no tempo. Por tanto, en primeiro lugar, ademais de agradecer no nome do Colexio esa oportunidade, tamén quero facer constar ante esta comisión, entre as súas señorías, que o Colexio de Arquitectos ofrécese a participar de aquí en diante neste proceso. En canto a forma xeral na que esta legislación, o momento no que esta legislación aparece ou comeza a elaborarse, temos que facer tamén unha reflexión que devén do que é agora mesmo a realidade que se impón sobre o desenvolvemento do traballo profesional dos arquitectos. Realidade que ven por un lado marcada pola situación económica e de expectativas para inicio de traballo de transformación de solo e de edificación e, por outro lado, tamén polo marco xeral que é un marco normativo que está suxeito a cambios e continua evolución. De xeito que o que
na primeira lei del suelo do ano 56 e de aí en diante caracterizou a legislación urbanística como o medio para poder regular o que se entendía sempre como unha expansión e un crecemento dunha ocupación e unha transformación do solo. No momento actual, penso que por primeira vez na historia desta legislación urbanística, pensamos o Colexio de Arquitectos, por primeira vez na historia desta evolución de legislación urbanística, prodúcese unha expectativa na que a transformación de solos non ven derivada dunha demanda que se produza a partir da sociedade, nin tampouco por unhas tendencias fortes como pasaron nos últimos, podemos decir tamén, 40 anos, que o tempo de vida do Colexio de Arquitectos de Galicia, digo que nun momento no que a agregación de población, a conurbacións e áreas metropolitanas dentro do país está xa máis que completa. Nese sentido tamén temos que facer unha reflexión do que foi a primeira adaptación da lei do solo a Galicia, o ano 85, no sentido de que se plantexaba por un lado a adaptación de figuras de clasificación de solo á realidade do país con un marcado aceno no que podían ser as clasificacións e o desenvolvemento que se podía plantexar a partir da realidade de estructura territorial do país e, sobre todo, de relación da población. En Galicia, eso é un dato constantemente repetido, existen 30.000 dos 60.000 núcleos de población do Estado, nun territorio que non chega ao 10% da superficie. Eso o que transforma é un territorio, un país, nunha paisaxe totalmente humanizada. Pero, desde esas primeiras evolucións legislativas, como fago primeiro desde o Estado, desde o ano 56, e despois desde as sucesivas adaptacións á legislación, xeración de legislación propia de Galicia, a agregación da población, a porcentaxe de población que vivía directamente relacionada que a explotación do chamado rústico, do solo rural, contra a población que se agregaba en áreas urbanas, variou sustancialmente. Hoxe en día temos en Galicia o 50% da población prácticamente concentrada nas áreas metropolitanas Coruña e Ferrol e na área metropolitana alrededor de Vigo. Se contamos o eixe atlántico chamado así, toda a banda entre estas dúas áreas metropolitanas, 3/4 partes da población de Galicia se encontran nesa área. Se miramos a distribución de población no territorio, encontrámonos con que hai un alto número de concellos con moi baixa población. De xeito que, por un lado, a tensión de transformación da paisaxe alrededor de toda esa playa de pequenos núcleos é totalmente distinta neste momento ao que era hai 20 ou 30 anos. Por outra banda, falaba da situación da realidade socioeconómica actual do país e tamén do entorno normativo xeral no que a actuación dun goberno e dun Parlamento de Galicia ten que considerar. En ese sentido tamén, en a presentación desta lei, non podemos máis que aplaudir ou sumarnos á necesidade de unha adaptación da legislación urbanística baseada na aparición de normativa, por un lado normativa básica de todo o Estado e por outro lado tamén na transposición de directivas europeas que veñen sendo recollidas como modificacións da vixente Lei 9/2002, pero que transforman alén das propias técnicas aplicables na xestión do urbanismo e incluso alén das figuras de planeamento que se poden existentes ou as que se poden plantexar, digo, transforman o que é o propio concepto
da participación cidadá nos procesos de aprobación de planeamento. E desde ese punto de vista temos que reclamar, e eso si o reclamamos como colectivo profesional, que eses pilares básicos da sostenibilidade que vostedes coñecen, no que a parte da medioambiental ou da xustificación económica ten unha parte fundamental a gobernanza dese proceso. Dentro da gobernanza, o chamado, con un palabra, e me permiten tamén pasar a lingua así, un palabra traducido xa ao castellano desde o inglés, no? O empoderamento, desde o empowering, que se reflicte na actual regulación sobre a avaliación ambiental estratégica. Nese sentido, penso que tamén compre facer unha reflexión a partir do que tamén se presenta no documento de presentación deste borrador, no que hai unha distinción entre a xerarquía da ordenación do territorio e da paisaxe e, por outro lado, a legislación urbanística. Nese senso, actualmente xa se está tramitando así as diferentes figuras de planeamento no país, pasando por esa primeira avaliación ambiental estratégica, que ten de seu unha tendencia á elasticidade por medio do reforzo do que é o seguimento das directrices destas consideracións ambientais primeiras. E a partir dese seguimento de cal é o comportamento real e se plantexan diferentes escenarios futuros desde o momento da planificación, a partir dese seguimento pódese tamén avaliar se eses escenarios futuros se están cumprindo ou non. Hai esa realidade física e socioeconómica da población e hai nela elementos que teñen que seguir a ser obxecto de preocupación dos legisladores. En ese sentido, si aparecen neste borrador innovacións para, seguindo eses principios xerais de introducción, que penso que sí que poden ser compartidos por calquera legislador ou por calquera persoa de ben con ca responsabilidade en regulamentar o que vai ser o futuro dun país, tenden a, sin olvidar que a autonomía municipal é un principio constitucional e que ten que ter o seu, penso que tamén así se recolle, ten que ser respectada e ten que ser o seu reforzo para ser un mecanismo de xestión máis próximo ao cidadán. Ten tamén que atender á realidade de que existen moitos pequenos concellos nos que o propio desenvolvemento de planeamento supón unha carga que esa é a parte na que os arquitectos, a parte de ofrecernos ante unha institución como a esta que vostedes representan, para colaborar, para pensar, para investir o coñecemento que leva dunha experiencia e dunha preocupación que vai máis alá do inmediato. Ten tamén esa outra preocupación e responsabilidade no traballo en eidos que representan desde o que é a edificación dunha pequena vivenda hasta o que pode ser a xestión e desenvolvemento dunha área completa dunha cidade. Sempre para cada un deses promotores supón un investimento moi forte para un propietario dunha vivenda no rural que ten que rehabilitar, para a súa economía, moi forte para un mecanismo de transformación de solo que ten que concitar, acordar vontades de propietarios, de técnicos, de empresarios. En cada un destes casos sempre se trata de investimentos moitas veces capitais e cruciais na vida dunha persona. En canto esa tramitación de ese desenvolvemento en cada nivel de responsabilidade, apoiado polos técnicos correspondentes, represente ou se
non quero usar unha expresión pouco axeitada, e discúlpenme tamén porque a primeira vez que comparece nun parlamento dun país tengo un certo punto de nervios. Non se pode ver freada ou metida en máis problemas alén do propio respecto á legalidade por unha excesiva burocratización dun procedimento. Nese sentido, penso que a realidade na que vivimos no século XXI é moi distinta da realidade que se vivía en finais do século XX, moi distinta da realidade na que as primeiras legislacións do solo entran a regularizar esa como legislación urbanística básica para o Estado desde o ano 56, e que hoxe en día as ferramentas de participación cidadá e as ferramentas de difusión e de coñecemento que a realidade digital que nos envolve teñen, e así tamén se apunta neste borrador con esa creación da plataforma digital, e ven sendo desde o propio Colexio de Arquitectos desde hai moitos anos ca web de planeamento que sigue a ser unha das referencias máis consultadas tanto por profesionais como polos cidadáns, ten que acoller ese novo xeito de axilizar a xestión. Sin entrar a un análise polo miúdo do articulado deste borrador, e comprometendo desde aquí a participación futura do colexio en canto sea requerido para ese desenvolvemento técnico, sí que teño que facer un chamado para que a idea que anima, non tanto penso que un borrador que naza dun determinado grupo político ou dunha parte dun espectro político, ten que, e quero transmitirlo ás súas señorías como representantes dos diferentes grupos políticos que conforman a Cámara Autonómica, ten que ter necesariamente ten que chegar na vontade de todos a ter un consenso arredor do necesario, e que ese consenso arredor do necesario se vexa reflectido nunha simplificación da carga normativa que se exixe a figuras concretas de planeamento que as fan máis ríxidas que as propias leis, no sentido de que a única maneira, e aí sí que falo desde a miña propia experiencia de moitos anos como arquitecto traballando para pequenos promotores, a única maneira de que unha legislación urbanística e no seu caso o planeamento que deveña dela chegue a ser entendida polo cidadán e considerada como algo necesario polo cidadán, ten que partir da capacidade de información e de formación dese cidadán. Nese eido tamén o Colexio de Arquitectos compromete o seu apoio, e penso que é necesario que se entenda pola cidadanía que o sentido das diferentes e sucesivas modificacións de legislación e a proposta dunha nova lei, que se entenda pola cidadanía como algo propio que é un marco no que desenvolver a súa actividade ou no que desenvolver esas iniciativas que son moi costosas para a persoa individual ou para os colectivos que teñen que intervir nesa transformación, que teña a lectura do ben necesario para todos. Ben, terei tempo, polo que me decía o presidente, para poder facer unha reflexión final despois das súas intervencións. Quedo a súa disposición. Moitas gracias, don Antonio. Teño agora un turno de palabra para facer as preguntas e aclaracións que estime oportunas por parte do Grupo Parlamentar do BNG, dona Ana Pontón. Ten usted a palabra. Dona Ana Belén. Moitas grazas, moi bo día, especialmente ao noso comparecente, a quen lle damos a benvida a esta comisión, e lle agradecemos tamén
a súa non só aportación aos traballos da mesma, senón pois, ese ofrecemento á colaboración que penso que é importante pois, nun tema no que evidentemente hai unha parte que política, non? Na definición dun novo marco legal, mas tamén nos consideramos que é importante ter en consideración aqueles aspectos técnicos que seguramente en moitos deles pois, pode existir unha análise na que poidamos coincidir e entendendo tamén esa primeira reflexión que nos facía vostede en relación coa diversidade do colectivo que vostede representa hoxe aquí, que seguramente mesmo en aspectos técnicos hai diferentes puntos de vista en relación con cal debe ser a normativa ou cales son os problemas e os enfoques. En todo caso, a nos parecenos que hai dous aspectos que son relevantes a hora de enfocar a elaboración dunha nova normativa. E o primeiro deles é termos unha diagnose de cales son os efectos da normativa actual. Non? Desde o BNG temos unha visión moi crítica coa legislación que temos neste momento vixente, tanto en materia da lei do solo como de ordenación do territorio, que creemos que os instrumentos dos que se ten dotado a Galiza non responden nin a nosa realidade nin ás nosas necesidades e que hai carencias moi importantes neste terreo, porén o relevante ou que a nos interesaría neste momento de tramitación ou neste momento de traballos desta comisión é coñecer cal é o diagnóstico que se fai desde o Colexio de Arquitectos en relación con cales foron os efectos da actual normativa, cales son as súas virtudes e cales serían os seus defectos, porque consideramos que esta debe de ser a base sobre a que se asente un novo marco normativo. Neste momento, o que temos é un borrador de anteproxecto que desde o noso punto de vista realmente non xustifica unha nova lei por os cambios que introduce. En todo caso, consideramos que esos cambios son lesivos, mas si nos gustaría coñecer se o Colexio de Arquitectos se ten posicionado en relación cos mesmos. Concretamente, hai algunhas cuestións que foron moi comentadas nesta comisión, a eliminación de moitas das categorías de solo dentro do núcleo de solo agropecuario, a eliminación desa protección sobre os solos que deben ir destinados á produción de alimentos, solos que teñan un carácter forestal, é dicir, como ve vostede esos cambios que se aplican nese sentido. Tamén entendemos que hai un problema moi grave no noso país derivado da falta de recoñecemento dos núcleos rurais por parte do Estado, que deriva en situacións moito contradictorias en demasiadas ocasións que creemos que ademais son gravosas para as persoas que viven no rural. Non sei como vostedes teñen analizado esta cuestión, cal podería ser a solución ou alternativas que se poderían dar neste ámbito. A nos tamén hai outra cuestión que nos parece importante e relevante. Facía vostede unha mención que ten a ver con ese novo marco regulador para esos concellos pequenos que non van a ter que ter un plan. Nos entendemos que, en la que sexa necesaria unha simplificación dos trámites nese ámbito, o lóxico é que o órgano que ordene o propio territorio ou que ordene dentro do marco das competencias municipais sexa o Concello e non a Xunta de Galiza, mas en todo caso gustaríanos coñecer a súa opinión. E despois dúas últimas cuestións, porque o tempo é escaso, limitado e vai haber máis preguntas, pero que a nos parece que son importantes. Unha ten a ver coa participación da sociedade en todo o que se refire ao planeamento urbanístico. Non sei se vostedes consideran que o que existe na actualidade é suficiente a participación da sociedade, tanto na definición do planeamento como na asunción da función social que esta debe ter, ou se deberían de explorar outras vías de participación que vayan máis alá da propia información de en que situación se queda as propiedades que ten cada quen, sino unha participación real na planificación das cidades, das nosas vilas e dos nosos concellos. E un último aspecto que pensamos que é vital nun momento como que estamos a viver na actualidade. É certo que o problema de acceso á vivenda é un problema complexo que non depende única e exclusivamente do urbanismo, mas nós tamén aquí
pois vemos algunha cuestión que nos creemos, bueno, pois que é un retroceso, non? Sobre todo en relación coas rebaixas, non? Ou coa eliminación dos mínimos que deben de existir, non? De vivendas reservadas para a promoción de vivenda pública. Non sei cal é a consideración que vostedes teñen sobre este aspecto, ou tamén pois sobre a conveniencia ou non de introducir este cambio. E por a nosa parte, de momento, nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, dona Ana Belén. Ten agora o turno de palabra por parte de Alternativa Galega de Esquerdas o señor Fajardo. Ten vostede a palabra, señor Fajardo. Bueno, en primeiro lugar, saudar ao comparecente e agradecerlle que estexa hoxe aquí para plantexar as súas visións sobre o anteproxecto de lei. Decirlle que compartimos o que supón comparecer no Parlamento por primeira vez, mas xa o vivimos e creemos que evidentemente é un tema complexo. Tamén agradecerlle, eu neste Parlamento o primeiro que dixen foi que non me gustara que nos chamaban señorías. No momento en que nos chamaban señorías parece que somos outra cousa, seguimos en cidadanos do común, por lo tanto eu lle agradezco que a min non ten por que chamarme señoría. E en todo caso, sobre os plantexamentos que vostede fai, algunha cousa sencilla, non? Nos somos moi críticos co anteproxecto no sentido de a desprotección, por exemplo, de determinados tipos de suelo rústico, sobre a falta de regulación, sobre a necesidade de espacios mínimos para equipamentos, vivenda social e demais. Queríamos saber que opinión lle merecen a vostedes isto, se que teñen reflexionado como colexio sobre ese tema. E sobre algunhas das cuestións que vostede plantexa, hai cousas que me parecen interesantes, pero tamén difíciles de casar coa legislación, non? Ese plantexamento que vostede fai de necesidade de eliminar burocracia e agilizar procedimentos de determinados procesos urbanísticos, como se pode casar eso coa necesidade de protexer o territorio e de protexer incluso a personalidade deste país, non? Porque incluso con procedimentos tremendamente rigurosos cos que existían hasta agora, se ten dado unha situación do país preocupante ao respecto do crecemento urbanístico en moitos sitios, non? Por lo tanto, é certo que parece necesario que en determinadas cuestións hai agilidade e que se elimine burocracia que creemos innecesaria, pero non é menos certo que a realidade é que este país haya un desenvolvemento urbanístico que cando menos colisiona coa personalidade do noso entorno e colisiona cos intereses medioambientais e a maioría social, non? Por tanto, nos parecería importante saber se sobre ese tema teñen algo reflexionado ou tratado. E tamén unha reflexión que vostede soltou e que nos parece importante e que nós tamén queremos saber cal é a opinión do colexio sobre a necesidade ou non de contemplar normativas distintas segundo o tipo de concello, non? Parece un pouco estrano que a normativa general desde o conxunto do país sea igual para un concello de 500 habitantes que para un de 50.000, para un concello costeiro que un do interior, e nos parece importante cal é a posición e cal é a reflexión que fai o colexio sobre a necesidade ou non de implementar situacións distintas para determinado tipo de concellos ou de entornos do país, non? E, por último, nos facemos un resumen do anteproxecto que nos parece preocupante, non? Para nos, dixemos no momento que parece un anteproxecto que plantexa a barra libre urbanística no conxunto do país, calquera zona é susceptible de ser urbanizada, nos parece un risco, e se non cree que este modelo ou esta norma parece que quere recuperar aquel espírito que nos levou ao desastre de desarrollismo exagerado, baseado na construción, e que non se está primando a recuperación do patrimonio construído, non? E para nós é importante non tanto basear o urbanismo sobre nova creación, sino sobre a recuperación do patrimonio construído, que nos parece tremendamente necesaria. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias, señor Fajardo. Ten agora o turno de palabra por parte do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, don José Antonio Sánchez Bugallo. Ten vostede a palabra. Moitas grazas, señor presidente. Bos días a todas as compañeiras e compañeiros que integran esta comisión e moi especialmente o noso convidado deste momento, que é o decano do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. Lóxicamente, a opinión dos arquitectos é unha opinión non só autorizada, sino moi relevante a hora de desenvolver o planeamento. E, de feito, nos imos a centrar, ou eu ao menos vou a centrar en ese aspecto da cuestión, mas que outro componente que tamén teñen os arquitectos, que é o da propia edificación e deseño dos edificios. Salín un momento, e pido desculpas por ello, para baixar a ver se conseguía o decreto que aprobou o Consello da Xunta de Andalucía, o Consello de Goberno, o pasado xoves, pero ainda non está publicado, que é un decreto orientado á simplificación
da tramitación do planeamento urbanístico, que un pouco garda relación coa intervención que vostede acaba de ter. Este decreto, que xa digo, non conozo o texto completo, máis que simplemente o anuncio, digamos, de prensa, unha das decisións que toman é a creación dunha comisión de ordenación do territorio e urbanismo de Andalucía única, que é a que centraliza todos os informes que debe emitir a Xunta de Andalucía. Para aprobar un plan, en vez de dirixirse dentro de cada consellería as diferentes direccións xerales e as diferentes consellerías, todo se centraliza en un único órgano que ten un plazo único de 10 días para pedir a subsanación de toda a documentación e que ten un plazo máximo de 3 meses para emitir o seu informe. Eu non sei se a vostede lle parece que eso podía ser algo que se podía plantexar tamén en Galicia, de tal maneira que se concentre en un único órgano todos os informes da Xunta, que se acoten especificamente todos os plazos co fin de agilizar o planeamento. Hai unha reflexión xeral que eu veño plantexando en esta comisión e con relación á Lei 9/2002, a vixente Lei do Solo de Galicia, que a min, a pesar de que ten moitas carencias, non me parece unha lei mala de todo. Sin embargo, só 72 concellos teñen planeamento adaptado a esa lei. Eu pregúntolles a todos, e a vostede tamén, cal cree que é a razón de que só 72 concellos teñen planeamento adaptado a esa lei. Cal cree vostede que é a razón? E sigo máis, pregúntolle se non cree que sería posible, porque o plantexaron alo menos dous dos comparecentes anteriores a vostede, ambos os dous xuristas, hai que decirlo, un foi o representante de Aproín e outro foi un abogado urbanista, don Carlos Hernández, que entendían que o contido dos actuales planes xerales é absolutamente disparatado e a todas luces excesivo. Que eles entendían que o plan xeral debería respetar o solo urbano consolidado e salvo que quixera introducir cambios en él non debería xa meterse nesa materia, e entendían que en xeral o plan xeral o que debía trazar eran as líneas maestras do propio planeamento urbanístico e despois irse desenvolvendo a través del planeamento parcial. De alguma maneira este borrador de lei nos plantexa, pero só con relación aos concellos de menos de 5.000 habitantes, un plan básico. E a pregunta concreta que lle quero facer é, non cree vostede que o mellor era preferible que o plan xeral non entrara en tal nivel de detalle? Eu estou pensando no plan xeral de Santiago con 12.000 páxinas e 800 planos dibuixando escala 1.000 todo o ámbito urbano e 2.000 todo o ámbito rural de 226 millóns de metros cuadrados. Non será un exceso que ao final consiga o resultado contrario, que en lugar de que os concellos teñan un planeamento adaptado, que todos os que poden evitalo vayan por outro lado e traten de evitar un plan. O mellor, pois a miña pregunta é esa. Sería preferible simplificar o contido dos planes xerales e facilitar o desenvolvemento de outros planes de desenvolvemento a través de planes parciales, etc. Hai outra pregunta que ven tamén ao fío da súa intervención, sobre todo do principio da súa intervención. Todos filosóficamente aquí coincidimos en que a etapa das grandes expansións urbanas está rematada alo menos durante moito tempo. E probablemente a prioridade nos próximos 15 ou 20 anos vai ser dentro da propia ciudad a recuperación de espacios urbanos degradados, de espacios urbanos preexistentes pero que hai que transformar, ou a rehabilitación de espacios que están deteriorados. Cree vostede que este borrador de lei lle dá un tratamento adecuado e reflite ese cambio de rumbo e de prioridades que ineludiblemente vai a experimentar ou xa experimentou o urbanismo en Galicia e penso que en toda España? E por último, simplemente unha pregunta moi sinxela, porque ainda que non estuve na intervención dos meus dous colegas, estou segundo que nos referentes ao solo rústico xa plantexaron eles as dúbidas que se venían suscitando nesta comisión. Pero un dos temores que teño, sobre todo cando me lembro da antigua Lasga e das normas subsidiarias provinciales dos anos 90, é o efecto coladeiro. É dicir, todo isto de decir
parcela mínima de 2.000 metros cuadrados en suelo rústico, sin un control exhaustivo, ao final o que se produce unha proliferación de viviendas unifamiliares dispersas por todo o territorio que xeneran unha demanda de servicios e de urbanización imposible de atender e que encima teñen como consecuencia que os núcleos quedan despoblados, quedan deshabitados e se venen abaixo. Se vostede non cree que o crecemento se debe concentrar nos núcleos preexistentes, evitando, na medida do posible, esta dispersión. Por a miña parte, nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Sánchez Bugallo. Ten agora o turno de palabra por o Grupo Parlamentar Popular, don Román Rodríguez. Moitas gracias, señor presidente, señorías, membros dos servicios da Cámara que nos acompañan. Ben, levamos xa varios días traballando en esta comisión de estudio para o estudio dunha nova lei do solo. As comparecencias que se teñen plantexado aquí teñen sido todas moi interesantes, ainda que pode haber discrepancias, contradicións entre elas ou visións contradictorias entre elas mesmas, porque obviamente o urbanismo é moi complexo. No territorio converxen diferentes usos do solo, diferentes vocacións de uso do solo, e a veces son contradictorias en si mesmas, non? Pero todas elas teñen sido moi interesantes, e a súa de hoxe tamén vai nesta liña. E agradecemos que nos teña acompañado, non este nervioso, aquí saber que non comemos a ninguén, non este absolutamente tranquilo, digamos, os malos artes os dedicamos para pelexar entre nós, políticamente me refiero, pero non este nervioso ni moito menos. Creo que a súa exposición ten sido de interés, ten plantexado unha liña de principios xenéricos, que en certa medida podemos compartir a grande parte dos que estamos aquí. É dicir, flexibilización, simplificación, etc. Son cuestións que os que están todos os días traballando nesta materia comparten con independencia mesmo da súa afiliación política ou da súa visión política da sociedade. Vostede plantexou unha visión da evolución territorial, da dinámica territorial de Galicia dos últimos anos. E creo que é unha reflexión moi interesante, porque certo é que Galicia, nos anos 60, 70, experimentou un proceso de urbanización moi acelerado, houve un crecemento moi forte das cidades, dos espacios urbanos, houve un proceso de industrialización, de abandono do campo, do emprego rural, da vida rural cara a vida urbana, co crecemento e ca dinamización que se supuxo, e hai claramente dúas Galicias, que vostede describeu aquí dun xeito moi sintético, non? E, en ese sentido, a existencia de dúas realidades territoriales, xeográficas, funcionales, demográficas, tan diferentes como pode ser o eixo atlántico, as áreas metropolitanas ou áreas urbanas, como lle chamemos, como digamos, desde o punto de vista conceptual, e do espacio rural, marca unha realidade claramente diferenciada e unhas problemáticas urbanísticas claramente diferenciadas. E, en ese sentido, ata o momento, o marco urbanístico non tiña en conta esta dualidade funcional, xeográfica, territorial, espacial, etc. Este borrador introduce, crea unha nova figura de planeamento que denomina plan básico, podría ter outra denominación, pero o denomina plan básico, que está pensado para implementarse, para que haya unha planificación urbanística naqueles concellos de menor complexidade, os concellos rurais, concellos de cativo tamaño, concellos que tamén teñen moi pouca presión. Non é o problema a presión urbanística en estes concellos, ao contrario, o que ya tuvesen un pouco máis, porque iso significaría que terían vida económica, vida demográfica, e que plantexa unha serie de diferencias na súa tramitación e nos seus contidos respecto ao que é o planeamento urbanístico clásico, que tamén moitos entendemos que é necesario simplificar. Eu teño dito en ocasións que o planeamento urbanístico a veces morreu de éxito, no sentido de que se cargaron excesivas políticas sectoriais sobre o planeamento urbanístico, e o que fixo foi que os planes urbanísticos eran documentos moi enfarragosos de elaborar e de xestionar, como tamén dixo o señor Bugallo, porque se carga excesiva política sectorial sobre o ámbito puramente urbanístico, e a veces os esforzos que debían estar orientados a planificar, a ordenar, a fixar a ocupación do espacio,
se mezcla con outras políticas públicas, tamén moi importantes, por suposto, pero que se implementan en base a esta documentación ou en base a esta planificación. En ese sentido, eu só teño dúas reflexións en base ao que usted estuvo plantexando. Son, na súa opinión, como profesional, non tanto na súa opinión, sino, digamos, na opinión do colectivo que vostede representa neste caso, que contidos, que determinacións, que documentación pois se debería plantexar en estes plans básicos, tendo en conta que, obviamente, o borrador simplemente plantexa a súa creación, pero tampouco entra ao seu desenvolvemento, pero da súa óptica profesional, ou da óptica profesional do colectivo que vostede representa, cal sería a información e cales serían as determinacións que terían que ter estes documentos que, querámoslo ou non, están pensados para concellos rurales con pequena presión urbanística, con escasos medios, etc. E a segunda cuestión ten que ver co que falou vostede da participación. Tamén é un debate que ten xuldido en moitas ocasións con outros comparecentes. Todos entendemos que unha maior participación, unha mellor información, facilita a elaboración e a xestión do planeamento. Creo que o Colexio ten experiencia en difundir información, a propia web de planeamento, e incluso en formación. O proxecto Terra ten sido moi importante para fomentar a formación, sobre todo nos escolares, do que é o urbanismo. A pregunta, a reflexión, sería como entendería, desde a óptica profesional do seu colectivo, se debería estructurar esta plataforma digital para que sexa un medio para que os cidadáns, calquer persoa, poida ter acceso a unha documentación técnica que é tremendamente complexa, pero que tamén é moi positiva que todos o coñezamos. Temos o precedente na Administración Autonómica da páxina onde se fai a avaliación ambiental estratégica, que se colgan, digamos, os ISAs, os informes de sustentabilidade ambiental. Pero, do punto de vista urbanístico, cal entendería o seu colectivo que sería o sistema que máis podería facilitar ou posibilitar un coñecemento e unha información exhaustiva dos cidadáns de toda a complexa tramitación urbanística. Por a nosa parte, non era máis agradecerlle a súa presenza en esta comisión. Moitas grazas, don Román. Ten agora, don Antonio, vostede un turno de palabra, como dixen, en torno aos 15 minutos, ou o tempo que este estime necesario para as aclaracións e análisis que estime oportuno. Ten vostede a palabra. Ben, grazas, señor presidente. Faltoume nesa primeira introducción que é unha... non deixa máis que ser ao mellor un abundar en lugares comuns e que, de feito, nesta comisión teñen xa comparecido seguro a xentes, como citaba o señor Sánchez Bugallo, con experiencia concreta en eidos como xurídico, supoño que tamén de planeamento urbanístico. En este caso, o decano do Colexio de Arquitectos comparece, e ese era o sentido da miña presentación, representando un colectivo moi diverso e tamén sin unha dedicación persoal, experiencia e formación específica no eido do urbanismo. Mais alá dunha alfabetización que, por pertencer a un colectivo con estas competencias, pois é máis que a de un cidadán calquera, é máis que a de un profesional que non se dedique especificamente a isto en calquera eido. Pero que resulta complicado contestar algunhas preguntas no nome dese colectivo sin partir da experiencia propia. De todas formas, en calquera xeito, pois si tentarei pasar pola parte xeral, vamos a decir así, das preguntas que me teñen formulado. Entendendo que precisamente o sentido desa cuestión non pode ser, por forza, obter unha resposta concreta de posicionamento dun colectivo, que complicado xa sería incluso consultar para ver cal é a opinión dese colectivo ou os puntos comuns de opinión sobre ese colectivo. E tendo, como coñecen moitos dos integrantes dese colectivo, tendenzas
e xeitos de traballar. Non vou decir opostos, pero sí distintos. O que sí teñen en común todos é o coñecemento técnico, é a experiencia de ter que lidiar ou que en algún caso desenvolver normativa e colaborar na xestación e na evolución desta propia legislación urbanística. Posicionarse en relación, como decía a señora Pontón, a eliminación de usos ou eliminación de considerante diferentes clasificacións no rústico, ten unha parte, tería tamén unha parte de posicionamento político. O que eu intentaba explicar de partida é que, en ese sentido tamén, cito a falta de recoñecemento da realidade dos núcleos rurais polo Estado, que foi a súa expresión. No que eu coñezo a historia da legislación urbanística de Galicia, e incluso dentro deste borrador, o que existeu sempre foi unha fonda de preocupación polo núcleo rural, polos núcleos rurais. Incluso, contestando non, pero sumando a reflexión do señor Sánchez Bugallo, isto é unha... Bueno, podo dicir que é unha preocupación técnica ou que é unha conciencia técnica, pero realmente é unha conciencia social que creo que se comparte desde todo o espectro. A realidade dos núcleos rurais en Galicia, xa o decía de partida na miña intervención, no comezo da miña intervención, é totalmente distinta da realidade dos núcleos rurais en outras zonas do Estado. Aquí enfrentámonos a lugares, casais, aldeas, que son núcleos rurais. Esos 30.000 núcleos de población teñen realidades moi diversas, pero ninguén discute que o convinte desde a sostibilidade da que eu falaba antes é que a nova edificación se produza no posible nos núcleos rurais. Eso penso que está tamén neste borrador de lei como estuvo nas anteriores. Que motiva que haxa concellos que non estean aínda, que haxa moitos concellos que non estean aínda adaptados a 9-2002? Penso que a reflexión tamén que facía o representante do Grupo Popular, que existe e que ao mellor non ben explicado, ou ao mellor non suficientemente explicado, estaba tamén nun punto que sí pensaba reforzar na intervención no nome do Colexio de Arquitectos, que é o costoso en tempo, en esforzo, en cartos, que para un propietario, para un grupo de propietarios, para un concello, supón o desenvolvemento dunha ferramenta de planeamento, ou supón o desenvolvemento abordar un desenvolvemento ou abordar a redacción dun planeamento. En ese sentido, enlazo tamén con esa última pregunta. O que sí penso que pode ser compartido por todos os arquitectos e que tamén é parte da zeitgeist, do espírito dos días, do momento no que estamos, que enlaza como se dá información a todo o público e como é a participación da sociedade no desenvolvemento do planeamento, é que as normas teñen que ser claras. Eu non dixen, señor Fajardo, como vostede decía, soltou que hai unha necesidade de normativas distintas según o tipo de concello. Esa é a cita, penso que literal, non? Non sei se soltei ou se deixei caer, pode ser que sí, non? Pero se o fixen non era a miña intención. Ao contrario, desa claridade, desa necesidade de información para todos, necesita, pola súa parte de todos, necesita polo Parlamento de Galicia ou polo Goberno, ou, en último caso, polos gobernos municipais, que se clarifique, se simplifique. Eu facía unha reflexión sobre o sentido da
da avaliación ambiental estratégica, na parte en que se exixen para eses documentos de partida para iniciala, pois se dá unha extensión limitada e se exixe que sexa plantexado nunha linguaxe entendible por todos. Hai unha parte na que a necesidade técnica de definición de partes dun plan non pode, por forza, que suxeitarse a unha linguaxe entendible por todos. Todos somos víctimas de argots, antes de registros semánticos e niveles léxicos que ten cada un. Pero sí que ten que ser entendido tanto nos pequenos concellos como no rurro urbano arredor de, non sei, do polígono de Mesadeiro na Coruña. Ten que ser entendidas esas normas e teñen que ser comúns a todo o territorio. Non hai unhas normativas distintas. Nese sentido, tamén compartindo a preocupación, sé que o risco existe de efecto coladeiro, pero aproveitando a reflexión sobre o que foron as normas subsidiarias e complementarias do planeamento que antiguas normativas provinciais, no que tiñan de proveer dunha normativa que ao final chamábanse normas provinciais, pero realmente eran uniformes para todo o país, tiñan aquela subdivisión administrativa, subsidiarias para donde non había un desenvolvemento de plan. Ese podería ser o espírito que está detrás, non sei se desa comisión única de avaliación autonómica da comunidade andaluza, de ter un único punto de referencia, e que o que supón eso de axilización, limitando a 10 días a corrección de documentación, eso é bastante normal de procedimento administrativo, pero despois limitando a 3 meses o prazo para emitir un informe de contestación. Digo que ese punto de referencia único, que en aquel momento histórico representaron as normas subsidiarias e complementarias do planeamento nos anos 80, que poidan ter agora, e non sei se a forma final na que este borrador apunta que pode ser unha lei no futuro vai a estar aí, nesa figura de plan básico, ten o carácter de clarexar normativa, de clarexar conceptos, de clarexar estándares para todo o país. Decía que partía das preguntas da señora Ana Pontón, no sentido, de partida de aí, de que a falta de recoñecemento dos núcleos rurais dentro do país, penso que non se ten producido, que si se teñen dado históricamente nos anos 80 era por unha herdanza dunha serie de clases e usos do solo que claramente non eran da nosa realidade, pero tamén enlazando con intentar buscar esa explicación a por que non hai unha adaptación dos planos á Lei 9/2002 e canto se tardarán despois en adaptar a seguinte, é que hai un cambio, non me atrevo a dicirlo no nome do COA, penso que hai un cambio xeral de filosofía, de espírito, de ánimo, de como se confronta as iniciativas económicas, que non dos que nós, os técnicos, os servicios da sociedade non podemos escapar, pero da que a propia sociedade non escapa e non é víctima deses cambios, senón que tamén os provoca. A conciencia sobre o respecto a medioambiental despois do primeiro decenio do século XXI non é a mesma que existía no último decenio do século XX. A conciencia polos poderes públicos, pola sociedade, polos técnicos, das referencias, e así existen e están aprobadas nestes últimos anos, directrices de ordenación do territorio, ou exemplos como o Plan de Ordenación do Litoral, que teñen de seu e de partida están vencellados, teñen unha implicación cas características paisaxísticas e ambientais do país, e como
a legislación urbanística e as figuras de planeamento teñen por forza que estar suxeitas a esas determinacións, que sí que son compartidas por todos, pois digo que esa é parte da conciencia da sociedade. Por suposto, os arquitectos, como tales. O que se plantexa de que os novos concellos, os pequenos concellos non mantén que ter un plan, que esa foi a súa expresión. Os técnicos queren marcos estables e queren marcos de referencia, pero a sociedade tamén a quere. O que ten que traballar nunha determinada actividade ou pensa en iniciar unha actividade ou quere plantexar un uso determinado para un solo ou incluso pensa en abordar unha edificación concreta, necesita un marco claro. Eu penso que das primeiras cousas que aprendín hai xa casi 30 anos ao empezar a estudiar na Escola de Arquitectura, na parte xurídica, era aquilo que as licencias son actos regrados. Non son retorcibles por a vontade. Nese sentido, o que reclaman os arquitectos é marcos reglados estables. E o que penso que reclama a sociedade é que eses marcos sexan coñecidos por todos. Que esa estratificación en pirámide de figuras que van unhas por riba das outras sexa suficientemente explicada. En ese sentido, si enlazo con esa reflexión que facía vostede a partir de dous comparecentes anteriores. E podo decir que para representar un colectivo como o meu aquí, o que intentei nas últimas semanas foi falar con xente, cada máis xente do noso colectivo posible, para intentar ver que puntos comuns podían ter. Pois sen importar o espectro ou a dedicación profesional de cada un deles, todos coincidían en que o desenvolvemento dunha figura como o plan xeral na situación actual colle unhas proporcións elefantiásicas que imposibilitan que sexa unha ferramenta elástica, susceptible dese desenvolvemento de acordo ás necesidades da sociedade no tempo. É por forza que ten que haber uns mínimos. É por forza, e eso sí que é de vello, que uns estándares de dotacións e de zonas verdes existen. Eu penso que eso sí que son asumidos por todos. O que a Lei 9/2002 representou con respecto ás anteriores, pois tamén era unha capacidade de acoller unha redensificación que parece que hoxe é necesaria. Hai unha reflexión tamén na que agradezo que o dixera vostede, porque a min quedouseme do que pensaba decir, que parte dese entorno eu falaba a primeiras da realidade socioeconómica, física a que nos enfrentamos agora, non contrapoñendo, pero facendo outra esfera co marco normativo xeral. No desenvolvemento dese marco normativo xeral, moi sinaladamente, aparece moi recentemente a Lei de Rexeneración, Renovación e Rehabilitación, que penso que enlaza directamente, que este borrador si parece intentar responder que a necesidade de, como decía o señor Fajardo tamén, manter ou intervir no patrimonio construído. O patrimonio construído non é tanto unha edificación illada como son partes enteiras dunha cidade ou dunha metrópoli nas que se fai necesario actuar, e que esa redensificación ou concentración e baixando a escala esa chegar hasta os pequenos núcleos rurais, é necesario ter operacións que en moitos casos son casi de microcirurxía. Nese sentido, teño que facer unha reflexión e ao mellor, pois sendo este un punto de partida para un traballo posterior e para unha lei que ten que chegar e a que reclamo desde ese colectivo vario, reclamo, solicito, pido, fago un chamado de que seña o máis
consensuada posible, como o propio borrador, como a propia presentación do borrador fai na súa declaración de intencións, chegar a ese consenso. Penso que é necesario neste momento ter un paso valente, como se apunta tamén no borrador, non sei se para a creación de novas figuras de planeamento, pero sí para que eses estudios de detalles que se lle quita capacidade de ordenación e que son concebidos desde hai moitísimos anos, esa parte se chega a miña alfabetización, como unha ferramenta para actuar en porcións moi concretas da cidade. Na normativa anterior faiselles traballar ou dáselles como marco mazás urbanas ou unidades urbanísticas equivalentes. Cunha boa intención detrás, convírtese unha figura áxil para actuar nun destes eidos, incluso como de regeneración, renovación urbana, convírtese nunha figura casi inaplicable. Ten que recoller moitos propietarios dunha unidade maior. Tes que facer participar esos propietarios nunha xusta redistribución de cargas e beneficios, que esa é unha frase que tamén do antigo, non resulta aplicable. O mismo os antigos urbanizables programados e non programados, e agora solos que se encontran colindantes ou invaxinados dentro de áreas que son de seu solo urbano consolidado, en canto se queren desenvolver esas áreas que non están claramente no ámbito dun plan parcial, necesitas poder recoller nunha figura todo ese grupo de suelos que hai alrededor. O mismo que se pode plantexar en suelos que xa están urbanizados e teñen os servicios urbanísticos e son solares, pero o mellor forman parte dun uso de suelo que non chega a desenvolverse, e que unha cidade medra alrededor e é necesario transformalos. Bueno, pois aínda que ahora mismo haxa sentencias recientes desde o ano pasado que o obligan a que ao tender a realidade ten que ser a obriga do legislador ou do ordenador que ven despois, ten que estar forzado a recoñecer esa realidade que existe, aínda que para a súa tramitación ou desenvolvemento puidesen ou fose necesario realizalos dándolles unha clasificación de menos nivel, estamos obligados a recoller esa realidade. Quero decir que eso sería baixar a parte técnica que non me corresponde por coñecemento, ainda que sí por representación, que a obriga desta lei do solo e do que veña despois é de ter iniciativas como esta que existe de, propoñer un plan básico, propoñer figuras que permitan que esa ordenación sexa conocida, sexa clara e que todo o mundo teña as reglas de xogo claras por diante. Eso ten que ser aplaudido por o Colexio de Arquitectos ou por os arquitectos, e penso en xeral por todos os técnicos. O que sí, estándares e porcentaxes de vivenda pública ou porcentaxes ou monitorización ou non de cesións xeito de organizar a participación da sociedade, se hai barra libre ou non no país, como se casa esa agilización de procedimentos ca necesaria protección de algúns ámbitos. Eu penso que ese sí deseo é un debate político, por suposto, no que os técnicos teñen que reclamar fundamentalmente que o que os cidadáns hoxe asumen como estándares básicos
é moi distinto do que asumíamos todos hai 15 anos. Moi distinto do que asumíamos todos hai 30 anos. Estamos nunha maneira de ordenar e de producir documentación que responde máis ben a aquel orixe de hai 50 ou 60 anos. É dicir, que esa maneira, en este borrador eu penso que sí se ve, esa preocupación de axilizar trámites que se desenvolven de outra maneira, de facer información ao público que hai outros medios de facer, están recollidos. Pido desde o meu colectivo que esa iniciativa se atenda como necesidade para solucionar necesidades puntuais que ahora mismo, desde esa normativa básica xeral, se conciben xa como de renovación, rexeneración e rehabilitación. Que esos son os campos de xogo que quedan dentro das cidades e son tamén os campos de xogo que veñen, que estaban xa e existen dentro dos núcleos rurais. E que na medida na que o Colexio de Arquitectos, seguro que os técnicos que están agrupados nel poidan traballar, seguro que van facer e ao seu chamado estaremos sempre. Por non deixarme nada, estaba intentando repasar as notas. Sí, no, realmente creo que na medida do que eu podía, do pouco que puiden, sí teño respondido a maioría das súas preguntas. Disculpen. Bueno, esa solamente o último que penso que nas notas que fun tomando me podía quedar por contestar a súa expresión da doña Ana de os concellos pequenos non mandan que ter un plan na medida na que hoxe en día os máis dos concellos teñen algunha figura de planeamento, ainda que fose partindo daquelas delimitacións de núcleos, ou incorporar a posibilidade de que donde non o hai exista ese planeamento, pois non é máis que o espírito daquelas normas subsidiarias e complementarias do planeamento. Realmente se hai unha normas, aquelas eran para toda Galicia prácticamente idénticas, se hai unha maneira de desenvolver ou de adaptar esas disposicións normativas xerais á realidade non sei se dun concello ou dunha área paisaxística ou dunha zona diferenciada do territorio, que poida axudar a que esas normas do xogo, regras do xogo, estean claras. Eu penso que no meu colectivo estarían todos de acordo en que é un paso na boa dirección. Grazas. Moitas gracias, don Antonio, moitas gracias polas súas aportacións. Pode estar seguro que foron interesantes. Facemos un pequeno receso, pequeniño, 2 minutos, temos aí xa o seguinte comparecente e, polo tanto, continuamos coa comisión dentro, como digo, 2 minutos.